Que tal, señoras e señores? Son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Dicímolo sempre. Igual somos un pouquiño pesados, pero aínda non nos seguides nas redes sociais. Mal asunto. Mal. @ A Voltas co Prato. Aí están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, menos os fines de semana que hai que descansar, que enviades vos e que cociñan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Xe sería moi guai cociñar tamén as fines de semana. Buah, Xa non parar. 24/7. eu cociño os fines de semana. Verdad? Begoña máis. Begoña mai, ti imaginas unha canle da TVG que sexa a Voltas co Prato 24 horas? Non lo veo. 24 horas aguantando a Xulio. Ou a Cañotas. Ou a Cañotas. 24 horas aturando a Begoña. Sí, Sería increíble iso, increíble, increíble. Unha cámara oculta. Unha cámara oculta. Todavía. Oiche, onte que estivo Un aquí, gran irmão. túa nai, Marisol, da Trepa, aprendeu xa a utilizar o microondas e cociñar con el ou non? Seguramente que hoxe xa fixo algunha proba. Sí. Sí, conocendo ya. Sabedes que meu sogro mandou xa a foto co biscoito, Onte pola noite meu sogro xa dixo, mira, 2 minutos a medio xustos. Atención, probade na casa as receitas do microondas, tedelas penduradas nas nosas redes sociais e tamén podes, por internet, buscar moitísimas. Así que, seguídenos e facedes receitas con microondas. E hoxe imos cociñar algo que nos trae Rubén de Ourense. Rubén de Ourense, mandeivos unha receita de cazuela de rape e langostinos con unha crema de queixo do cebreiro. Primeiro, retirar os lomos da cola de peixe sapo, pasalos por fariña e marcalos. Vamos a facer a nosa crema, non? E aí vamos poñer o caldo de marisco, a nata líquida, o queixo desmenuzado e as améndoas así machacadas, non? Que haxa tropezóns. Dispoñemos o peixe sapo fritido, as colas de langostinos, napamos todo coa nosa crema de queixo e améndoas e o metemos no forno uns 10 minutos a 180 grados. Gostaría que os cociñeiros aí do programa a fixeran e, bueno, tamén se atreven a que lle den unha volta un pouco máis moderna. Moi ben, Rubén, moi ben. Queixo do cebreiro, bueno, propoñía unha receita, pero o fundamental é que leva queixo do cebreiro. Temos que darlle grazas ao Consello Regulador que nos cedeu estes queixos, e os queixos que non se utilicen vou nos levar eu para a casa. Vale? Para vender en Arzúa. Para vender en Arzúa, queixo do cebreiro. Bueno, que bonitos. queixo do cebreiro que é precioso. Sabedes que é un queixo que estivo a piques de desaparecer, pero que se conserva. Non sei cantas hai, pero son 7 queixerías. Pouquiñas, moi pouquiñas, máis, Moi artesanal. Moi artesán. Sí. Era un queixo que ata comían os reis. Sí. Bueno, era un dos máis apreciados de toda España, Sí. Sí, era un dos Que máis se apreciados. regalaban. Había 4, un deles era o do cebreiro. Bueno, está casi tan bo como o da Arzúa, casi. Ainda non está como o da Arzúa, pero estará, igual de O bo. bo é que é diferente. O É da Arzúa distinto. e o resto. Non É ten nada Sí, que ver é con moi un queixo. diferente. É unha cousa que temos boa en Galicia, porque eu divido, se a xente divide Galicia en parroquias, eu divido En queixos. Queixos. Sí. Pero Entón, ese está moi guai, porque guai. é un gorro de cociñeiro. É un jorro de cociñeiro, sí que é. Entón mola É un pouco moito. un gorro de A cociñeiro. ti sí. faiche falta ese, Cañotas. A min sí, para tapar a calva. A ver, que ides cociñar, veña? Que ides cociñar vos, Xulio? Pois eu vou a facer caso ao invitado e voulle dar un golpeciño á súa receta. Un golpeciño é unha volta, non? Sí, unha voltiña, sí. Unha voltiña. Unha voltiña. Vou utilizar o queixo tamén, pero vou no fritir. Ah, moi E vou ben. utilizar o peixe sapo tamén como el, pero vou no fritir. Pois mira, creo que nunca probei queixo do cebreiro frito. Pois vale probar hoxe. Vou non probar hoxe, Sí. Interesante. Sí, porque además ten unha textura moi agradable que non Sí. se derrete tanto como o da Arzúa. Sí, é certo. Pero queda quente, está moi rico. Eu tiña un Pamplona hai 20 anos na miña carta. Na túa carta hai 20 anos tiñes Sí. queixo do cebreiro. Estaba prácticamente con desaparecido. alcachofas e con foie. Prácticamente desaparecido é Xulio facendo labor de recuperación do queixo. E atopei nuevo. Está desaparecido, atopei nuevo. Mira aquí. E Begoña que vai facer? Eu tamén o teño ainda ahora na carta do Que estades castelo. aquí presumindo a ver quen ten máis queixo do cebreiro? No. No. Que vas facer? estamos Pois poñendo eu vou valor. facer un 12. Vou Vale. dar outra versión a Rubén, a ver que lle parece. Non lle far nin caso. No. Vale. Quero ensinarlle a ver se lle gusta o meu 12. Que vou facer unha cousa peculiar, que é un hojaldre frito. Ola. Vale, é unha mousse de queixo de cebreiro. Moi rápido, moi sinxelo e moi rico. Pero vai utilizar e vou o curado usar tamén. o curado tamén. Ah, que este é o curado, mira, fixades. Este é o curado, sí. A mellor na casa non veron, pero non o Mira, viron, pero este, así. mirade, que pasada de queixo, mira aí. Que pasada de queixo, este é o cebreiro curado. Unha pasada,
Bueno, pois, señoras e señores, cociñamos con queixo do cebreiro no Voltas co Prato. Queden con nós na Televisión de Galicia e nos quedamos con Begoña. Veña, tipala. Vale. Begoña Vázquez. Dalle aí. Chegamos Vamos a alá. ter... Vamos facer un 12. Sí, pero o sea, Vou facer un hojaldre frito. a masa follada vale fritir? Vou na fritir, sí. Queda moi crujiente, moi rica, xa verás. Eu Moi creo- sinxela. Eu creo que iso no programa nunca o fixemos, Penso que non. Masa Mira. follada fritida... Esta é fariña de millo. Ajá. Vamos a botar para estirala, así unha pouquiña. Vale. Vale. Pero por que frites? Porque che gusta como queda? Sí, gusta, queda moi rica a textura. Queda crocante, eu non? uso a veces para facer tartas de mazá así rápidas, que quedan moi guai. Mira, non gastas tanto como encendendo un forno. Vale, se vas a facer 3 ou 4 elaboracións, pois está ben. Pero se vas a facer así para pouquiña xente, por mira, é unha maneira resultona de facer isto. No, está moi ben, me gusta a idea de fritir masa follada. A ver que Xa sai. teño aceite quente. Vou Vale, estirar xa un vas poquinho. fritir Aí agora. vai. Aí vai, que tires iso. Bueno, Queres máis? xa o ou? tirei. No, Xa non fai tiras. falta, non te preocupes. Que o vas fritir xa agora? Vou no fritir, sí, vou no estirar un pouquiño, vou no cortar. Ah, Aí, vale. así. Entón, a túa sobremesa vai levar esta masa follada fritida, vai levar queixo do cebreiro, vai levar froitas, non? Un amorodos. Vai levar amorodos, sí. Vale. E uns amorodos confitados nun pouquiño de vinagre, para darlle realzalle moito o sabor do amorodo. Confitar que é? Tiralas aí? Vámolas a meter a mitad, a mesma cantidade de auga que de azúcar. Se as confitas, cómpralas nunha confitería ou non? Non, cañotas. Cada día vas peor. Vas para atrás, en vez de para diante. Entón, se as confitas, bótalas como? Vámolas botar a mesma cantidade de auga que de azúcar. Ah, vale. Vale, se botar 2 centros de auga, botar 2 centros de azúcar. Correcto. E vamos a botar unha cucharadiña de vinagre de mazá. Estes son os trucos, as cousas que fai Begoña Vázquez no programa e que nos encantan, Encántanos. Eu non lle digo moito, pero encantanos. Mira, vamos alá, que xa teño aceite aí Eso ten que estar quentando. xa moi quente, non? Mira, aí vai, ¡Hala! vaise freindo. ¡Hala, que guai! Ves como queda? Como mola! Sube tamén, non sube tanto. Pero eso explota ou non? No, non vai explotar, cañotas. Joder, cañotas, que medo tes sempre, man. que sei. Você sempre ten medo. Eu non me fío. Que barbaridade. Eu non me fío. É que só a ver, vos co lume, quer decir, estades acostumados a andar co lume. Se vos salta o aceite, vos vividelo normal, pero eu non. Entón, pois xa tiñas que estar acostumbrado. Pois non, Sí. non é unha cousa que me queira acostumar. Entón, eso hincha moito, pero... De por vai baixar. Ah, claro, porque racha un pouquiño e bota o vapor, Claro, non? bota o vapor. Vámoslo facendo así pouquiño a pouco agora, xa subiu o que tiña que subir. Bueno, Vale. bueno. Pero queda, mira que mono. É Que unha monada. pasada, é precioso, mola un Sí. montón. Sí. Bueno, pois deixamos a Begoña fritindo masa follada e vamos con Xulio Mato. Veña. Xulio! Mira, estou facendo unha salsa. Mire, ni me dixo hola, ni nada. Hola, cañotas, Ai, estou sí. facendo unha salsa. Ajá. Sí. Mira, estou facendo por aí unha ceboliña pochada que vou pochar para despois caramelizala. Ostras, E sabes de que me acabo de acordar agora? Sabe Dios. Ahora mismo, así. De que? Canto tempo hai que non utilizas manteiga? Pois, o día menos pensado. É curioso, Indo sei noutro ante, creo. Eso xa é moitismo, que pasa Podríamos que- facer un o que pasa contador que- de cantos días non utilizas manteiga. E cada vez que utilizas pons a cero. Ou é outro de cantos días non te trabuca. Vale, está ben, gaña estoy seguro. Gaña Bueno, seguro. Mira, contoche. Aquí Veña, teño dime. uns pementiños que asei e agora estou nos pelando, vale? Estaba quitando a pel, non era o que se vía aí. A pel e a semente. Perfecto. E aquí teño o que che dixen, unha ceboliña que estou pochando primeiro, hai que pochala ben pochadiña e despois ímola caramelizar. Bueno, vai estar ben, o programa de hoxe vai estar interesante porque Xulio está facendo un prato principal, podémoslo chamar así, non? Sí, claro. Un prato principal. Bueno, e un Begoña entrante, máis ben, un entrante. Bueno, un entrante. E Begoña con sobremesa, así que temos o pack completo, como quen di. Veña. Pois eso, agora o que vou facer é aí, cando doren eses asiños, voulle botar o pemento e vou Ajá. facer unha salsiña con nata líquida tamén para seguir un pouquiño os ingredientes da receita do convidado, vale? Pois eu creo que é o momento de que a xente da casa chame ou a voltas co prato. 664-4834-19, chamade e contádenos se comedes ou non queixo do cebreiro. E se facedes elaboracións, porque queremos saber todas as elaboracións do queixo do cebreiro. E tamén queremos saber que lle parece... Que faz, Begoña? Estou collendo un pouco de papel. E tamén queremos saber Pues que que lle sírvete. parecen as receitas ao noso convidado de hoxe, así que pase, por favor, Rubén de Ourense, un aplauso para él.
tal, Rubén? Benvido. Moi ben. Benvido. O sea que eres, vou dicir, un pouco artista do queixo, non? Gusta o queixo? Sí, bueno, son algo cocinillas. Ah. Bueno, pois sempre estou facendo cousas na casa. Bueno, o queso de cebreiro gustame moito, especialmente. A min chivaronme que tes un blog de cociña. Sí, teño. Tes un blog de cociña, como se chama? Nimatenengorda.com. Bueno, o de matar espero que non, o de engordar xa, Sí. Bueno, eso xa... é un nombre así curioso. Sí, pero está ben, está ben. Mira, Xulio sí que dixo que ia modernizar a túa receita, que lle apetecía. Bueno, vou dar unha modernizarla. Así que Bueno, vamos a botar un vistazo. Arrímate ele aí. A ver, Hola, Xulio. ver, que boa, estás facendo? Pois mira, aquí estou facendo primeiro dúas guarnicións co queixo, vale? O queixo vou no fritir. Vou no fritir, pero vou utilizar un poquinho da fariña de amêndoa para seguir un pouco os ingredientes que utilizaxe ti. Sí. E aquí teño uns alliños que estou dourando e vou facer unha cremiña con nata tamén, como utilizas ti tamén na receita. Vou dar un toquiño picante, unha cremiña de pementos asados. Vou facer a ceboliña pochada e despois vou fritir tanto peixe sapo como o queixo de cebreiro. Vou rebozar os dous. Que che parece o de fritir o queixo? Ben. Teño probado xa como os triángulos de queixo de Arzúa fritidos, que cunha mermelada de tomate, hai moito por aí. Eso está moi rico, e con mermelada de pemento tamén está moi bo. Sí, tamén. Claro, Sí. pero para Entonces, bueno, ten boa para pinta, salirnos do típico, que vamos a facer é darlle un toquiño doce ca cebola caramelizada, pero o pemento a mí gustame máis que manteña a acidez do pemento, entón vamos a dar un toquiño picante. E o queixo que decías, os triángulos de tetilla, é moi fundente. Claro, pero que se desfai, pero ese non ti tanto. sabes que se o traballas, que non vai fundir igual que tal, pero ten unha textura en quente moi super agradable tamén. Entón, pues, eu penso que che vai a encantar, ou polo menos que che guste. Sí, penso Polo que sí. menos. Non sei se lle vai gustar como para gañar, pero Bueno, polo pues menos que lle guste. Bueno, Polo menos que lle seguro, guste. seguro que que sí. sempre gaña Begoña, entonces a ver si... Sí, a verdade é que sí. No, A ver si Julio... Alguén que está atento ao programa, así me gusta, así me gusta. Trae a nai, trae a veciña... Sí, Así non se pode, ¿no? Medio rioxa trouxo esta, Pero bueno, eu tampouco te podes queixar da xente que veu de Silleda, Bueno, Bueno. os menos, son os Por menos. menos. Vamos ver o de Begoña, Rubén, vente, veña. Hola, Rubén, que tal? Hola, que Boas. tal? Bueno, pues eu Contalle vouche facer un doce, a ver se che gusta. Que eso sempre nunca amarga, O sea, non? directamente ela sí que non che fixo nin caso. Sí, no, Ela pasou xa de todo. Mira, fritín un oxaldre. Espera, déxeme preguntarlle, porque me encantaría que a resposta fose non. O que? Gustanche as sobremesas, os doces ou non? Sí. Como che Pero gusta gustame fastidiarme? máis cociñar salado. Ves? Eso pasa a moita xente, por exemplo, mira, pásalle por exemplo a Xulio, ves? Que Xulio, non, é verdad, non o digo de mal, que che gusta máis cociñar salgado que doce. Sí, pero gustame comer 12, Claro, a mí tamén. A mí non me gusta cociñar nada. Millor tamén. Millor tamén, millor. Veña, Bueno, pues, contalle como vai o tema. teño preparado o xaldre, pois, freíno. Sí. Moito máis rápido, ben bichos, fixeno aquí en directo e non tardei nada. Agora estou facendo unha confitura de morodos. Vou botar unha puntiña de vainilla, unha rama que depois abro e sacolle toda a Onde semente dentro? para dentro. Botelle simplemente 200 de auga e 200 de azúcar. E remato para potenciar o sabor do amorodo, o que lle boto é así como unha culler de vinagre. Mima, Vale? eso despois o evaporar o vinagre entendo que non sabe nada a vinagre, No, claro. no, potencia o sabor do amorodo. Que interesante, porque aquí de repente sí que nos ven o cheiro ao vinagre, e despois... Sí. O que Por non ácido sei cítrico. onde está o queixo. E o queixo vai agora. Esa é unha boa pregunta, Rubén. Onde está o queixo? Pois o queixo, aquí está. Este é exigente, o que pensas? Que nós vamos ao barato nos convidados, entendes? O que vou facer Este é... sabe do que fala, Non se anda con historias. É que... A ver, Mira. que vas facer co queixo? Pois o que vou facer co queixo é o seguinte. Como vou facer unha mousse, o primeiro que empezo é... Vou cortar uns cachiños, e vou no desmenuzar, e vou machacar un pouco cun tenedor. Hola. Un pouquiño de nata. E por voulle engadindo pouquiño a pouco hasta facer unha cremiña. Que vou engadir un pouco de esencia de vainilla, un pouquiño de canela e azúcar moído. Moi ben, pois deixámoste aí co teu Todo traballo. moi lixeiriño. Todo moi lixeiro, parece, verdad? Todo moi calorías. lixeiro, sí. Nin mata nin engorda, non? Eso. Bueno, Rubén, tesme que dicir antes de sentarte cal das dúas receitas crees que che pode gustar así de primeiras? Pois, gustaríame que estuvera máis rica de Xulio. Gustaría que porque sempre gaña ela, non? Claro. Claro. Pero isto ten unha pintaza. Sí, a verdade que sí,
Sí, e se eres un pouco larpeiro, se che pasa como a mí que eu sou un pouco larpeiro, aí temos problemas. Aí vai a Bueno, miña a ver, oportunidade. hai que probarlo primeiro. A ver que é o que pasa. En calquera caso, Rubén, zona de sufridores, despois chámote. Vale? Un aplauso para Rubén, de Ourense, que está connosco. No voltas co prato. Ven da cidade termal. Das Burgas. Das Burgas, da cidade das Burgas. Termal. Bueno, termal, tío. Ten Burgas, non? Das Burgas. Cidade das Burgas, chámaselle así, pero é unha cidade termal. Non? Sí, Entendo eu. Sí, sí. Vamos falar con xente de máis arriba. Con xente de Pedrafita do Cebreiro. Teresa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Hola, Teresa. Como estás? Ben, por aquí estamos. Bueno, a ver, Teresa, ti sendo de Pedrafita, entendo que me vas decir que o mellor queixo cal é. Home, o queixo do Cebreiro, evidentemente. Bueno, podemos xa colgarlle a Teresa porque a resposta non era esa, a resposta era o queixo de Arzúa. Pero bueno, non pasa nada, non pasa nada, Teresa. Pero vamos a ver, tú sabes que as 4 denominacións de queixos de Galicia somos irmás de leite. Somos super irmáns, ademais, Exacto, nos complementamos, o sea que nos levamos ben e podemos estar xuntiños nunha mesa que complementamos a mesa moi ben. É que rico está, cando tes unha táboa con todos os queixos de Galicia, que rico está, Exactamente. A verdade é que dá non hai gusto. problema. Oiches, Teresa, con que che gusta a ti mesturar o voso queixo, o queixo do Cebreiro? A ver, é que é un queixo moi versátil que bueno, que dentro da cociña se pode mesturar con moitísimas cosas, podes facelo pois dunha forma moi sinxela ou, bueno, elaboralo máis como están facendo tanto Xulo como Begoña, pero mismo con un tomate, un poquinho de aceite, sal, un poquinho de queixo e orego. Xa está. Xa está boísimo. Buah, eso está moi Está rico. superbueno. Se queres Superbo. facer tamén, ou mellor, unhos bombós de xamón, queixo e dátil, tamén Esa non é é mal, unha cousa Moi- distinta. Qué rico eso, Bombóns de xamón, que dixeches? Queixo e dátil. Queixo e dátil. Buah, eso ten que estar Exacto. buísimo, Eso ten que estar moi Sí, bo. Teresa, Pero tens que es- traer algunha receta desas, Sí, unha receita Sí. de estaría ben, Teresa. Moi ben. Entonces, claro, Bueno. simplemente tamén solo con un bon pan de cea, un bon pan galego, con Con mel de mel. Galicia. Moitas infinitas moitas formas. veces coa simpleza xa disfrutamos do sabor do Do sabor produto, do non? produto. Como contigo. Exactamente. Que a tua Exactamente. simpleza. Bueno, Teresa, moitísimas grazas por chamar un Nada, bico vos. enorme e tedes un queixo maravilloso, de Sí, verdade, de además de corazón. verdad. Un bico grande. Graciñas a vos. Chao, Teresa. Chao, Hasta chao. loguiño. Chao, hasta loguiño. Mira, ti queda aquí co teu, eu voulle contar a Galicia cousas porque lles interesa que conte cousas. Bueno, Entendes? eu vou triturar a miña Pois ti salsiña, vale? tritura aí, porque xa sabedes que o Cebreiro é porta de entrada a Galicia para todos aqueles peregrinos que seguen o camiño francés. E sí, esta paraxe sen igual tamén é famosa polo seu queixo. Polo visto, foron os monxes do primitivo mosteiro de Pedrafita os que trouxeron a receita original dende Francia. Pero, quen sabe, xa pasaron moitos anos. Por certo, alá polo século XVIII, sei que era un dos queixos favoritos da realeza. O rei Carlos III regaláballo de cando en vez á súa irmá, a reiña de Portugal. Agora, o queixo cebreiro goza de moitísima popularidade, en gran medida debido ao traballo que fai o Consello Regulador. Pero non hai que confiarse, hai uns anos estivo a piques de desaparecer o queixo e tamén a receita. Así que é boa cousa que lembremos os nosos produtos e que sempre os poñamos en valor. Probade a cociñar co queixo do cebreiro, xa veredes como vos sorprende. E se non, as redes sociais, xa sabedes, @voltascoprato, aí están todas as receitas de queixo que fixemos durante todos os programas e as do cebreiro tamén. Vamos con Begoña. Hola, cañotes. Ola, estou un pouco trabuco, moxa. Como a... Como 90% das veces, sí, 95. 95. Que mala é. Eu demo dentro. No. Ah, Mira, estou facendo a cremiña. ala, que Ves? guai. Vale, vouche dar un poquinho, vouche dar a probar. Iba-che dicir que, claro, sendo queixo... A ver, Bueno, veña, chega. así. É pouco, é cutre. É amarrada, é ajarrada, No, non é verdad. Que ajarrada é, mira para aquí, pouca crema. Veña, vamos a probar. A ver que che parece. A ver. Xa. A mí non me di nada, No, xa. Que lambón. No, está moi Estás rico, feito lambón. Oh, está moi rica, Ainda lle estou botando, voulle engadindo, viches como lle vou engadindo un pouquiño de azúcar, así moído. Fíxate aí. Pouquiño a pouco, vale? Que maravilla, Ves que cremiña fai?
Sí. Aí, é un pouquiño de Así nata. co azucariño de a nata, buf, Sí. que pasada. Pa 100 gramos do cebreiro, vale, 500 de nata e 200 de azúcar moído. Vale. Pois eu creo que chegou o momento de facer a pregunta de concurso. Cando queiras. Sí, imos alá. Que froita cociña Begoña na súa sobremesa? Amorodos. Está segura? Segurísima, mira, eu sei. Ah, están aquí, sí. Son esto, non? Esto de aquí son amorodos? Son amorodos, sí. Pois, Amorodos. aí está, pois por 50 euros, 664 483 419, que froita cociña Begoña na súa sobremesa? Amorodos. Moi ben. Ah, a manteiga que non ten Xulio. Está aquí. Dille se quer unha pouca. Queres manteiga, Xulio? Non. Estás seguro? Cambiamos os Hoxe papeles. cambiamos os papeles, vou botar aí con unhas abelás. Manteiga e abelás. Sí, simplemente vou a tostar un pouquiño para que desprendan así todo o olor. Aí, Ai, que maravilla, simplemente un pouquiño de de verdad. nada, xa lle dá un tocazo. Claro, ti botas na máis para pasar os froitos secos, botalles un pouquiño de manteiga. Sí, pero é para que collen así ese brillo por fora e solten, desprendan ese olor así a froito seco. Ala, que pasada, Sí. Que pasada. Quedalle moi ben o cebreiro. E O queda froito ben? seco, sí, quedalle moi ben, sí. Bueno, creo que imos repartir 50 eurillos. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Hola, Mónica, estás aí? sí, De onde chamas, Mónica? de Arteixo. De Arteixo, que bonito Arteixo. Además teño moitos amigos ali, un bico para toda a xente de Arteixo, pero non está moi preto do cebreiro, No, No, e ti comes queixo do cebreiro, non che gusta? algunas veces. Algúnha vez... Que eu creo que é porque non probaches as receitas que estamos facendo hoxe. Eso é así. No, pero gústame mucho. Sí, gustanche. Bueno, pois mira, por 50 euriños, que froita cociña Begoña na súa sobremesa? Amorados. Bueno, máis ou menos, pero vale. Vamos a dar por boa. Vamos a dar por boa, amorodos. ¿Por qué? É que bueno, vale. Amorados. No, sabes que Bonito. pasa, Mónica? É que amorados é unha mestura entre amorodos e namorados, verdad? Claro. No, Ahí Como é vamos, vermello. ahí vamos. Claro, é Vamos de vermello. quiña. É a froita da paixón. Bueno, pois adoptamos o nome, vale, Mónica? Veña, un bico grande, moitas grazas por chamar. Gracias. Chao, taloguiño. Chao. Chao. Gustoumo de Amorados, Está ben, Está sí. guai, É un bo nome. É un bo nome, Amorados. Amorados. Sí, Amorados. Como lle podemos chamar a ese queixo que vas fritir ti, Xulio? Pois, queixo frito. Mira. Mira. És imaginativo cando queres, Sí, mira, fariña, ovo e pan relado. Que fariña é esa? No, esa é Unha pan fariña relado. normal. Este é pan relado mesturado ca fariña de amêndoa, vale? Amigo, vale. Mestureino para que nos faga así Pan relado un corpiño mesturado con cruxiente. fariña de améndoa. Eso é. Vale. Entón, bueno ir rebozando aquí. E vamos a empezar a fritir, tan pronto teñamos quente o... Primeiro vou fritir o queixo e despois o peixe. Buah, para que non se nos a contamine, túa vale? receita vai me encantar, Home, claro que che vai a encantar. Sí. Claro que che vai a encantar. Sempre me meto contigo, xa o sabes, pero... Sí. Pero sí. É un Oiches, vicio que tes. É un vicio que teño. Antes, mentre estaba contando cousas a Galicia, escoitei que andabas Sí. co batedor. Porque mira que salsiña teño. Que fixeches co batedor? Querela probar tamén? Sí, Tiña esta home. salsiña de pementos cun toquiño picante, como che dixen. A ver. Está Hoxe superboa. estou probador, hoxe. Estás probador todos os días. Verdad? Sí, Bueno, así te pos. Vou. Pero está moi rica. Está moi rica, O sea, verdad? ten un fondiño aí picante, pero... Claro, pero un Ben. toquiño só. Mira, aquí, Moi rico, Mira, aquí teño a ceboliña que xa está pochadiña e agora voulle botar un pouquiño de azúcar moreno para que nos caramelice aí. Vamos a baixar un pouquiño o lume e se va facendo. Vale. E agora, ese aceite que xa está quente... Este aceite xa debería estar quente, non? Vamos a empezar, Ajá. sí, xa está. Vamos a empezar a fritir. Moi ben. Que guai. Non ten que estar demasiado quente para que non nos lo queime, pero bueno, suficiente para que non se nos esparrame. E se non, a ver se che vai a pagar isto, Xulio. No, está ben. E se non, non corres o risco, como dicías antes co queixo de arzúa, de que isto esparrame, non? Claro, este vai derreter, pero non vai esparramar tanto como Vale. outro, non é tan fundible. Vale, por iso poso un lume medio alto, pero non Eso. a tope. Claro, por exemplo, outro queixo ben, podelo facer a grella, pero ben selladito, que ten que estar fuerte para que o calor non... O sea, o calor suave non cho atempera. Vale. Pois eu creo que podemos ir falar con Rubén, con o noso público, a ver que lle parecen as receitas que estamos facendo. Veña, vou con Rubén. Despois veño por aquí, Xulio? Vale. Un aplauso para vos tamén que estades aquí. Pasando a tarde. Ten moito mérito que estén aquí con nós. Pasando a cheirando, señora, un lindo tarde. Rubén, que tal?
Como estás? Ben, moi Estás ben. Tencho que dar as gracias, pola receita. Tencho que dar as gracias porque eu que as receitas de queixo sempre teño un pouco de toque, sabes? Teño un pouco de tara e gústame moito, así que moitas grazas por traer a receita. Pero Begoña non se guiou por ti. No, xa vin. E por riba usando avelás en vez de améndoas. Esa cara di moito, Sí, Esa pero bueno, cara... é por meterme con ela. Non, xa o sei, pero é unha cara intensa, Sí, sí. Bueno, que che parecen as receitas? Ademais de que estás así sementando a dúbida, pero que che parecen as receitas? Ben, os dous deronlle moito a cachola aí para buscar unha cousa sorprendente e, bueno, estou desexando probalas. Por iso, voulle dicir a Xulio despois tamén un conselliño. Pero en programa ou fora de programa? No programa, non? Sí. Eu todo o que lle dixes a Xulio, adiante. Estánse mirando os dous, agora mesmo lanzándose, sabedes cando lanzan os olhos, chiu. Pero non oín, é que non oín. Así, dixo que che iba a dar un consello, Xulio. Ai, vale, sí. Sí, un consello. Bueno, pois nada, en 2 minutiños xe te chamo e probas, vale? Moi ben. Un aplauso para Rubén, que está connosco. Rubén, de Ourense. Ai, Xulio mato, Lolo, Xulio mato, Lolo. Mira. Frite queixos, Lolo. Aí tes o queixiño e Estou aquí teñes xa desexando o saber peixe sapo. o que che di. Eu tamén. É que non escoitara, joder, porque... Vale. Isto é o peixe sapo, Ese é non? o peixe sapo, aí xa temos o queixiño e agora eu vou empezar a empratar xa. Pois perfecto. Aí vai, non tires máis cousas, Tires máis cousas, non fai fallo. Non tiro nada máis. Pero, sabes que podemos facer? Dígame. A pregunta de concurso. Vale. Sí, pareceche ben? Sí, pareceme Veña, genial. pois imos alá. Con que rebozou Xulio o seu queixo do cebreiro? Pois con pan relado e fariña de amendoa. Ajá, dúas cousas. Pan relado e fariña de amendoa. 664-4834-19, chamade ao voltas co prato e gañade 50 euriños. Xa estamos a mediados de mes. Estamos a mediados de mes e fai falta. A principio tamén veñen E a ben, principio tamén. Fai falta 50 euros todos os días. E agora sí, chegou o momento de que Rubén de Ourense levante o seu cu da cadeira e veña a probar. Un aplauso para Rubén de Ourense. Vamos alá. Ti vai mirando, Sí, Ti vai botando un ollo a todo, vai controlando, porque ademais a min gustoume que viñaches exixente. Non viñaches, o sea... Home, claro, a receita é miña... Claro. Home, con toda a razón do mundo, home. É que tamén ti pensas, se che escarallan a receita... Sí, bueno, ainda que fixeron o que quixeron, non? Por eso... Bueno, que lle querías decir a Xulio? Que agora estou intrigado. Non é malo. Non é malo, claro. Merda. Digo que eso mesmo que está facendo, que eu no blog teño unha receita que é queixo con marmelo. E despois rebozado, entonces é, pois... Pois é unha boa idea, sí. Moi boa esa tamén, É como comer o queixo con marmelo, pero de outra maneira. Moi boa. Os gusta, Pues sí, me gusta. está moi boa. Esa anotámola para poder facela porque pareceme moi interesante, sí. Bueno, chegou o momento de probar. Vamos, Pablo. Imos aló. Veña. Esa é a zona de probar, aí onde están os nosos cociñeiros. Ti ponte aquí, por favor. Ponte aquí, por favor, Rubén. E repetimos a pregunta. Con que reboza Xulio o seu queixo do cebreiro? Con que, Xulio? Con pan relado e fariña de amendoa. Pan relado e fariña de amendoa. 664-4834-19. E vemos que Rubén xa está probando, Creo que imos ao milladoiro. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Beatriz, como estás? Moi ben, que tal vos? Moi ben, aquí cociñando como todas as tardes. Veña, por 50 euriños, con que reboza Xulio o seu queixo do cebreiro? Con pan ralado e fariña de amendoa. Moi ben, un aplauso. Maravilloso. 50 euriños que marchan para o milladoiro. Beatriz, moitas grazas por chamar. Gracias a vos. Un bico grande. Chao. E agora é o Veña, momento felicidades. de Rubén de Ourense. Sí que cruje, Está probando Sí, o que cruje. Sí, que trisca, Escoitei no eu, sí. Trisca. Para. A cara de Rubén dio todo. Rubén de Ourense da cidade dos Burgas. Tens que salvar o Ourense Club de Fútbol, así é o mellor salva a Arzúa. Non digo nada máis, Non digo nada máis. Rubén de Ourense, despois de probar as dúas receitas con queixo do cebreiro que nos cedeu o Consello Regulador, estamos moi contentos e moi agradecidos. Quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Bueno, pois tristemente, Xulio, teño que dicir que Begoña. Begoña, mate! Moi ben, moitísimas grazas, Rubén, por vir con nós. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. Vémonos mañá.
Chao. Hasta logo.